A cicatriz máis dolorosa que pode deixar un incendio está gravada na pel de Iago. Con só 18 anos non dubidou en unirse a unha brigada forestal en Oimbra. O que non sabía era que viviría a peor vaga de lumes da historia de Ourense e que o custo sería tan elevado. Eu estuve 3 meses ali ingresado no hospital, estuve un mes e medio en coma, e claro, estuve outro mes e medio desperto. Pero claro, eu tiña moitos medicamentos que estaba dormido prácticamente. Entonces eu eso, como a miña cabeza, teno olvidado ese momento do hospital, que foron os momentos máis duros. Despois de salir do hospital, a verdade é que xa viñen pa casa con unha venda na cabeza, feridas na espalda, nos brazos, pero nun mes ou así, 2 meses como moito, xa estaba prácticamente todas as feridas cerradas e xa non tiña ningún tipo de dolor. E a verdade é que desde aí xa foi todo outra vez máis normalidade. Aprender a facer todo outra vez, a dominar, a ser máis independiente outra vez. Nada, desde aí xa foi toda normalidade. Iago sumouse ao equipo con outros 2 mozos, Lois e Cristian. Xuntos compartiron unha loita a vida ou morte contra un dos maiores megaincendios que arrasaron a provincia o pasado verán. O lume estendeuse demasiado rápido e quedaron atrapados. Os 3 foron rescatados por outros bombeiros e voluntarios de Protección Civil cando xa non podían máis. Non desistiron ata atopalos. Pero Lois e Cristian xa tiñan o 15% do corpo queimado e Iago o 60% da súa pel abrasada. Eu baixei a Oimbra, ao Concello, chequei o primeiro, claro, porque son o que máis cerca está. Son o único que son do Concello, que traballa na brigada. Estaba ali cun amigo que traballa de socorrista nas piscinas, falando. Estábamos falando e cada vez víamos que o incendio era máis grande, máis fumo negro, e daba medo xa. E nada, chegaron os compañeros, preparámonos rápido, cargamos o coche e arrancamos para arriba, cara hacia o lume. Claro, a cousa é, nos subíamos no coche, e tú nun coche un día de brao, e facía sobre 30-35 graus ese día, nos íbamos no coche só postos cas fundas, e non levábamos nin o casco ni nada posto, íbamos no coche hacia o incendio. Bueno, pois chegando ao incendio, eu iba falando co outro capataz, que é o meu amigo, que é a brigada de apoio que íbamos, iba falando con ele, chegando ao sitio onde estaba ardendo, nós non sabíamos, só sabíamos que ardía nese pueblo, pero non sabíamos onde estaba o lume. Entonces, nós chegando, metímonos hacia unha pista para recortar máis o tempo, e xa ao entrar nesa pista, xa se nos abalanzou o lume directo encima nosa. Eu teño o recordo de que eu iba co móvil falando co meu amigo, metí o móvil ao bolsillo e dixo o capataz correr. E xa desde aí, xa o seguinte recordo que teño salindo de unha viña, porque nós xusto quedamos ao lado dunha viña cando nos estábamos queimando, saltar da viña, entrar no monte e xa ver hacia baixo, xa ver a miña piel colgando e todo, o meu capataz enfrente viña igual que a mí, os dous fatal, eu prácticamente sin funda e sin nada, porque me abrasou a funda, me abrasei todo o corpo. Pois nada, estuvemos sobre alrededor de unha hora escapando, desde que nos queimamos hasta que nos encontraron ali. Estuvemos unha hora polo monte escapando. Chegamos unhas pedras, nos en chamada co 112 desde o meu móvil, porque perdemos a emisora que tiñamos, ou escapar entre todo, o capataz que se a emisora e claro, non íbamos volver atrás para a emisora. Eu tiña o móvil, sacoume o capataz, porque non daba cas maus, tiña as maus en carne viva, non daba, baixaba a cremallar, e xusto me quedou ese cacho sin arder da funda. Sacoume o capataz, chamamos ao 112, o 112 non sabía onde estábamos, nós estábamos no medio do monte, na montaña, nun punto que nadie sabía onde estábamos. Durante este tempo, Iago loitou máis duro que ninguén para recuperarse das súas lesións e reaprender todo co apoio da súa nai Susana, que o acompaña nesta entrevista, e do resto da familia, amigos e médicos. A súa historia é serena, e sobre todo positiva e profundamente comprometida, especialmente ca súa terra. Eu sei que dentro de o mellor 5 ou 10 anos vou volver a ser o que era, estar igual que o que estaba, que a piel 100% curada e ser unha persona máis independiente.